Alberto Varela, acompañado por algúns dos concelleiros de Vilagarcía, visitou o entorno da praia de Compostela na vila para coñecer no terreo os danos que ocasionaron os camións da París de Noia que finalmente non poideron tocar nesa noite para conmemorar o 25 aniversario da Festa da Meixa de Carril. Dende logo o Concello manifestou dende todo momento, e vos o sabedes, que non veía esta como unha opción, que temíamos que pasara o que pasou, que eses danos que pasaron no noso paseo e no noso areal, e que onte pola noite isto se convertiu en algo que non queríamos, que era un espectáculo. Varela Paz afirmou que esta situación era anunciada debido a que varios informes técnicos desaconsellaban a instalación deste espectáculo na praia e no caso de facelo habería que extremar unhas precaucións que segundo o alcalde non se tomaron. O resultado está á vista, agora nós o que nos toca é recoller todas as cousas que pasaron. É certo que na autorización de costas primeiro decía que de todos os desperfectos que sucedesen tanto no paseo como no areal tería que facerse responsable o organizador da festa, eso era no que poñía na autorización, e despois poñía, pese a que o Concello recomendaba que non se fixese, poñía unha serie de instruccións para colocar a verbena que, según me trasladan, tanto técnicos como servicio de emerxencias como policía local non se fixo. O rexedor de Vilagarcía anunciou a elaboración dun informe sobre os danos para proceder a envialo a Costas, organismo que concedeu o permiso necesario para a realización da verbena na praia. Isto se trata de estar cos técnicos municipais para ver todos os desperfectos que se ocasionaron onte na fallida verbena da noite da Meixa. Estamos tratando de recoller todo, facer unha valoración exhaustiva para despois remitirlle ao Departamento de Costas. Por outra banda, o alcalde de Vilagarcía aproveitou tamén a ocasión para defenderse de todas as voces que o acusaban de torpedear a celebración. Agora, a todos eses que opinaron no seu momento, que levaron unha moción tamén ao pleno para decir que por que non se respaldaba esa verbena na praia, pois me gustaría coñecer tamén a súa opinión, é dicir, se ao final de quen era a cerrazón e de quen era a cabezonería. O seguinte paso será esperar a ver se Costas adianta a remodelación do paseo xa aprobada para causar o menor prexuízo aos veciños do municipio.